tes Sete, Tomás e que máis lle baixa? Pois por lesión solo Tomás e Uña, que outro día no partido do outro día pois levou un golpe nesa costilla que tiña fastidiada. A verdade que non entrenou en toda a semana e bueno, quedou o adestramento de mañán, pero non contamos con el porque a verdade que está dolorido. O demais, pois temos a todo o mundo. En principio comentabas ao final do partido do sábado pasado de que ibas a contar para sempre que menos minutos ten. Sigues en esa idea? Sí, esa é a idea. Ademais, o tipo de partido que nos vamos a topar no campo que é, pois tamén fai que optemos por un tipo de xogador determinado para un xogo mellor máis directo, para ser, bueno, non ter o mellor tanta posesión de balón e si ser un pouquiño máis verticales e contundentes no apartado físico, no duelo. Como se prepara, como se mentaliza a un grupo cando xa, bueno, pois se dá por finalizada a temporada? Bueno, costa moito, non? Sí, a ver, xa o dixen a semana pasada ao rematar o partido, que o equipo entre semanas sigue adestrando ben e sigue adestrando a bo ritmo e con intensidade, pero si é certo que cando vai rematando a semana, chega viernes e o fin de semana, pois é difícil competir como si de verdade houbera opcións para outras cousas, non? Nos estuéramos xogando outras cousas. O que si, pois o diseño destas últimas semanas é moito con traballo competitivo, con moito traballo reducido, con partidos condicionados para que non baixen o ritmo e neso estamos. É verdade que o equipo está traballando moi ben, está respondendo moi ben. Esta semana a verdade é que foi unha das mellores semanas en canto a ritmo de adestramento, pese a ser a última de competición na que non nos xogamos nada. Por unha parte, xogar o sábado o grupo posiblemente lle agrade máis que ten que esperar o domingo, non? Sí, de feito, pois o cambio ven un pouco de partido, ben condicionado tamén polo propio equipo rival e nós, para rematar e para, bueno, que a xente pois teña o fin de semana pois un pouco máis largo, porque despois a semana seguinte seguimos adestrando, como vos dixen, hasta final de mes, pero xa baixamos a 2 días e o seguinte adestramento vai a ser martes, polo tanto van a ter 2 días libres desde aquel tempo que non o teñen, e ainda por riba pois sendo un deles en fin de semana para que a xente teña ocio, para a xente que de fora que pode ir a casa, poder comer ca familia, que esos domingos nunca podemos, e bueno, agradecese. O partido co Barbadas, quizás o terreno de xogo é o que vai a marcar un pouco o partido, non? Sí, veremos a ver o plantexamento que eles fan, no sentido de con que ritmo e con que gañas pois salen a xogar o partido. Nós, desde logo, pois nos desplazamos alá para intentar conseguir os 3 puntos e chegar a esa cifra de 60 puntos ou superala. Bueno, o campo pois é todo o contrario ao noso, a superficie ten moito caucho, é un campo que ten moito volumen de uso ali no barrio de Barbadás, que hai moitos equipos, entonces pois non é a mellor superficie para facer o tipo de xogo que estamos acostumbrados, pero bueno, é un campo máis da terceira que hai que ir a xogar e no que nos temos que adaptar. E deste Barbadas, ahora mesmo falar, pois pouco se pode... Sí, a ver, o Barbadas ten xogadores moi interesantes, este ano incorporou a varios portugueses, entre eles Rodri, o dianteiro, que se non me engano pois ven de categorías inferiores de Benfica en Portugal, ten algún outro xogador interesante como Alfredo, bueno, pois o
o porteiro Berto e demais, que son xente que ten moitos minutos na terceira, que mismo Xermán, que estuvo aquí hai anos. Bueno, é un equipo competitivo, é un equipo que está na mitad da tabla, é un equipo que polo perfil de xogadores que ten, pois aguerrido e que compiten hasta o final. E, bueno, e nós, pois, xa che digo, intentaremos ir a polos 3 puntos para acabar ben o ano e pensar xa un pouco no seguinte. Xe comentábamos no periódico, cambiando un pouco de tema, de que Compostela e Iago, pues, que están chamados a entenderse. Vai a ser fácil, non? Sí, a ver, é certo que o club, por medio do director deportivo de Manu, pois xa nos comunicou o corpo técnico que queren continuar co proxecto con nós, xa estamos falando de algunhas cousas de cara ao ano que ven, aínda que sea así un pouquiño por encima, porque ainda non se puso, pois, mans a obra, por dicilo así, pero si é certo que pola nosa parte, pois, encantados. Un proxecto que comezou este ano, que pensamos que no futuro vai a dar grandes frutos, e a verdade é que para nós, pois, é moi bo poder seguir aquí e ser, bueno, pois, a opción do club para continuar neste proxecto. Iso di que desde dentro ven que facemos ben as cousas, ou eles pensan que estamos facendo ben as cousas, e nós desde logo estamos encantados no club no que estamos, porque a verdade é que instalacións, historia e todo o que este club pode aportar tanto a un xogador como a un adestrador, pois é moi grande. Está claro que o proxecto deste ano co do ano que ven vai cambiar ostensiblemente. É dicir, este ano foi de transición, en donde, bueno, pues facer o mellor posible, pero o ano que ven, ou polo menos a nivel de club, parece ser que se quere sí ou sí ao playoff. Bueno, sí, é certo que evidentemente este primeiro ano pasou, cada ano hai que intentar crecer e ir a máis, pero penso que virá un pouco condicionado tamén polo potencial económico que podamos ter. A partir de aí, pois, intentar chegar a xogadores que ao mellor este ano, pois, que non pudemos chegar, e que outros equipos, pois, sí que poden polo seu potencial. Entonces, si de verdad vamos a dar un paso tamén neso, pois seguramente sí que podamos dicir abertamente de cara desde o primeiro día que o obxectivo é ese. Vamos a ver como vai transcurrindo estas semanas, os próximos meses antes de comezar, e despois verase obxectivamente desde dentro cal é ese obxectivo máis realista, por dicilo así. Está claro que fan falta unha serie de xogadores que teñen que marcar un plus nesta nova plantilla, non? Bueno, o que está claro é que hai xogadores moi xóvenes que este ano deron un salto moi grande, sobre todo a nivel competitivo e de vivencias, pero esta é unha liga moi fastidiada, podes perder puntos e ganar puntos en calquera campo. Polo tanto, bueno, tendo un pouco fresco, que aínda é tanto que fresco que aínda está viva esta tempada, temos que acertar, temos que aprender dos erros e do que fallamos a nivel competitivo este ano, e intentar mellorar nese senso. Todo o que sea poder acercar a este grupo de xogadores que nos temos, outros que veñan a dar ese plus que o mellor este ano non tuvemos, pois vai a ser moi bo para todos. Prioritario, que posicións son as que hai que reforzar con prioridade? Bueno, pois agora mesmo o lateral esquerdo pola baixa de Cabrejo, xente da parte de atrás pola baixa de David, intentaremos, pois, o mellor en último tercio de campo ter algo máis de gol, pero bueno, hai que sentarse ben, hai que falar cos xogadores tamén para ver si o que o club, pois, ofrece ou quere dar, pois os xogadores tamén están de acordo, e a partir de aí, pois cos
ca base, cos cimentos que temos, añadir os tipos de xogadores que podamos chegar. Bueno, Samu, polo que vimos no último partido, parece que volviches a coller o tono que tiñas, ou polo menos as sensacións foron positivas, non? Sí, ahora empezo a sentirme ben físicamente outra vez. É unha pena que se este acabando, pero sí, volvo a coller sensacións boas e sentirme moi ben. Foi duro, esta segunda volta foi moi dura, non? Sí, porque desde a raíz da lesión de estar 3 meses parado custoume moito volver ao grupo e aparte os que estaban xogando estaban facendo moi ben e ainda me dificultou máis entrar no grupo de novo e pois quizá foi dura a segunda volta para min. Pasache moi mal? Desde fora se pasa, se ve as cousas de distinta maneira, non? Sí, desde fora ves que non podes axudar en todo o que pasa, tanto nas vitorias como nas derrotas veste un pouco apartado, pero bueno, coa axuda dos compañeros e dos entrenadores foi algo máis fácil. Oye, e esa visión que tes desde fora que lle pasou ao equipo para que nese último mes, cando estaba máis pretiño de chegar ao objetivo, pois escapaste. Ti como viches desde fora? Pois quizá un pouco de inexperiencia en algún tipo de situacións e despois algunha que outra mala suerte e infortunios, pero o equipo entrenou ben, plantexou ben os partidos e a veces pues, a suerte non está de cara. En estas últimas jornadas, o sea, outro día xa xogaches un partido casi completo, en Barbadás tamén posiblemente volves a ter a opción. Isto ahora mismo che ven ben para terminar a temporada nun ritmo adecuado e empezar de cero a temporada que ven, non? Sobre todo eso, para acabar con boas sensacións a temporada e ir collendo algo de máis minutos e máis que nada eso, volver a ter sensacións positivas como tuve a principio de temporada. Dúas temporadas en terceira división, unha con Noia, outra con Compostela, supoño que moi diferentes, non? Estar nun equipo, estar noutro. Que aprendiches este ano? Que te enseñou? Este ano, aparte de que estou nun club máis profesional, a competencia moito máis alta e os obxectivos eran diferentes. Con Noia salimos máis a disfrutar, a intentar non descender. Este ano era un objetivo diferente. No grupo, no plantel, onde, pois, polo que se vai xa oindo, escoitando medios, o feito de que o club queira facer un equipo para meterse entre os 4 primeiros a temporada pasada, como lle senta un xogador a unha plantilla? Lle gusta ese tipo de objetivo xa? Obviamente, que todos queremos estar o máis arriba posible por o club e individualmente, porque canto máis arriba quede o club, mellor é individualmente por xogador e por colectivo. Así que é unha motivación extra. Se fala moito de que, bueno, pues, a plantilla que hai, pues, un 70% que pode seguir, que xente xa, bueno, pues, con condicións. Realmente, ti o ves así, temos máis equipo do que hai ou igual nos ilusionamos demasiado pronto con certos resultados? Bueno, eu creo que o nivel do equipo é alto. Pasa que o mellor nos generamos ilusións nós e a afición, pero pro propio fruto do noso traballo, simplemente. É normal que estén ilusionados porque hasta nós estábamos ilusionados con meternos aí. Que o Compostela non este en un play-off a nivel de aficionado a veces doi, non? E como xogadores, que sensación vos quedou ao final quedarse fora de un posible play-off? Pois dá a sensación que non nos metemos aí por culpa nosa, obviamente, porque tuvémoslo na man, dependía de nós e pois non fomos capaces de dar ese plus.
Fallou máis equipo, fallou individualmente algúns xogadores ou onde crees ti que pode estar o peor dos males? A ver, o peor dos males foi o equipo en general. Despois, claro, para perder partidos normalmente son por errores individuales, pero non é bo achacar un error individual a un xogador por perder un partido ou algo. Eu diría que o error é colectivo, máis ben. Bueno, eso é historia. Estamos falando de que o ano que ven se quere fazer unha plantilla, un equipo que pelexe por estar arriba. Se pode ilusionar a afición? Como ben dixo Iago, se os fichaxes e a plantel que se faga se ve con opcións de estar aí arriba, pues claro que debería ilusionar a afición. De Barbadas, simplemente como vades a... Bueno, un partido para cumplir e punto. Non lle vamos a dar máis importante ao tema. Sí, pero nós vamos a salir con as mesmas ganas que todos os partidos, porque obviamente dunha vez que sales ao terreo de xogo non queres perder ningún partido. Así que é un partido máis no que temos que competir pola camiseta que levamos. A parte de intentar mellorar as estadísticas, non, fora da casa, que 3 partidos fora da casa posiblemente sexa un bagase corpo floxo para un ese de Compostela, non? Sí, sería bo mellorar eso.